E supoño que tamén por permitido. Iso que está dicindo é certo. Eu antes os concellos estaban endeudados hasta arriba, moitos deles estaban endeudados hasta arriba porque el alcalde de turno ou a alcaldesa de turno que fora. Non estou generalizando, non estou Pero é que eu estou defendendo os veciños de Lousame, é dicir, e agora, vale. sempre, en todo momento, os cartos non son de ninguén dos que estamos aquí. Pertencen a un concello, unha entidade que aglutina os veciños. É dicir, esos recursos sempre van hacia aí. Entonces, por eso, é que non quero entrar porque entonces me... Non, é que exactamente, non entro en discusión. Porque non quero entrar. Vale, votos a favor. Votos en contra. Pasamos á parte de control, dación de conta das resolucións da alcaldía da 290 a 372 2020 e dación de o punto 6, dación de conta do PMP do segundo trimestre 29, o teño por 29,13, estamos dentro axustados pero dentro do permitido. Inclusión se procede de mocións por razón de urxencia. Rogos e preguntas. Toma nota. Sí. Rogos e preguntas? Non, por a miña parte, non? Nada, vou dar as gracias por atender a outro día na comisión e atender a nosa petición de que se nos fora convocado como reunión. Fui convocado como reunión. Gustaría non seguir sendo así porque eu creo que nos entendemos mellor cando acabou, por exemplo, a comisión e máis vostede seguimos falando agora. Pero iso é outra cousa, Anxo. Entón, eu quero que seguir así con este sistema. Entón, despois tamén tiña outro rogo que era se alguna comisión de festas se está interesada en facer alguna festa ou está interesada en facer o que sei, pois a misa como poden ser as festas de San Roquino que dentro da iglesia non se van a ter o aforo permitido, pois intentar instalar fora unha carpa ou o que sexa para poder facer a misa fora ou como que xa non pode ser calquera para intentar que poda acceder o máximo de personas ás celebracións. Estamos nun tempo especial, entón eu creo que o Concello, na súa medida, si podría atender a esas demandas que surdan por parte de diversas comisións do Concello. Porque non só este ano, sino que para o ano vamos a seguir con este tema outra vez, que non creo que se vai acabar ahora de repente. Despois, gustaríame saber por que se na xuntanza que hubo de alcaldes en decembro, se non me equivoco, da Mancomunidade había convocada unha reunión da xunta da Mancomunidade anteriormente hubo unha reunión de alcaldes. Gustaría saber se vostede participou desa reunión. Mancomunidade, decembro. Sí. Pero refirme da reunión de que tuveron antes os alcaldes, que hubo unha reunión antes dos alcaldes. Non poso nada. Tamén, falando da Mancomunidade, queríamos saber por que non se convoca a Asamblea da Mancomunidade, porque levamos un ano xa de mandato e non se convocou a Asamblea. Entón queríamos saber si vostede ten información acerca dese tema, de por que non se convoca a Asamblea da Mancomunidade. Despois, pero non nos gusta o que se contestou a unha veciña, que foi unha expresión de non se pode vivir tan tranquila. Entón, a nos chegou, a veciña veu a falar con nós. Entón, eu quería saber que pasou nese aspecto, porque non me pareceu unha contestación para darlle a un veciño. Pero vostede ten que saber que esa contestación asistiu, menos mal que hai testigos. Estou preguntando por ela. Vale, mira, alguna cosa máis? Tamén, polo sendeiro de Carabeiras, hai varios veciños que están en contra. Nos mesmos impuxamos unha denuncia ante patrimonio, porque non queremos que aconteza o mismo que aconteceu no outro tramo. Entón, esos elementos patrimoniais tampouco están recollidos no PSOE. Entón, gustaríamos saber
si se fai ao final, se vai facer o sendeiro, que vai pasar con todos esos elementos patrimoniais que ali se recollen. Nun pleno anterior preguntei sobre o Parque da Filgueira. Sigue igual, entre as validades, e tamén o Parque de Furime tamén está todo, o que está ao lado da iglesia tamén está todo destrozado, están as ervas que me dan a min polo peito, entón gustaríame saber se se vai facer algo respecto aí. Despois tamén en Furime está a caseta dos músicos, que non sei de quen é propiedade, se é propiedade da iglesia, se é do concello, non sei de quen é propiedade, pero de quen sea a propiedade do concello, ver se lle podía dicir ao seu dono que polo menos que a teñan cerrada, porque hai ali frigoríficos, hai arcóns todos oxidados, hai coitelos, hai moitísimas cousas que son un perigo para que un rapaz se meta ali, se corte e pase calquer cousa. Entón, se non é do concello, que supoño que será da iglesia, que se lle mande unha notificación ou algo para que teña iso adecuado, o ferre ou o que sea. Nada, despois xa veo que retiramos toda a campaña electoral de todas as parolas, non fomos os últimos en retirar, pero, bueno, xa vistes que retiramos, nada, nos ocupamos as parolas todas como estaba posto por a Xunta Electoral de Zona. Ocupámoslas dentro dos núcleos para fora, collemos as partes máis a fora dos núcleos. Entón, que xa temos todo xa temos todo limpo, todo feito. E despois tamén quería saber, porque cando se vai a cortar nos camiños, como pode ser en Lesende, por Véxeres, non se limpan as aceras, que chegamos as aceras e están sin limpar. E que os vecinos preguntan que estaban limpando e dice que porque é a manzanilla que non se pode limpar. Entón, quería saber por que pasa iso. Xa non tengo máis. Vale, vamos por orden. En canto ás festas, durante o tempo en que estamos, non? O Concello, hai outros concellos que eles mesmos teñen festas que organiza o propio Concello. O Lousame non ten festas, se son festas, se sabe como temos as súas características e as organizan as comisións nos diferentes sitios. As propias comisións están preocupadas e algunhas das comisións de esa festa que vostede menciona non queren correr ese risco, o sea, porque teñen que firmar unha declaración responsable, igual que sempre, porque xa firmaban antes, pero agora tamén en canto ao COVID, e hai que facer cumplir as normas. Eu supoño que a hora da celebración que fan pola mañán, pois que hai que ter, nos teremos ali dispositivos de protección civil, terá que facer cumplir as normas, vale, ora temos que tamén esperar a ver como evoluciona. Vostede sabe que esa festa é a finais de setembro, as cousas, falta todo agosto, hai que ver como evoluciona, nos faremos no momento dado, cando se nos plantexe, que non se nos plantexou en ningún momento por parte de ninguna comisión nada oficial aquí, polo menos, viñeron por algunha outra festa, me parece que de San Lorenzo, a pedir o permiso para botar fogos de artificio, protección civil para que este ali, para que a xente utilice a mascarilla e todos, neso non temos ningún problema en colaborar. E seguro que a hora da procesión e de todos os cultos que hai pola mañá que non haberá problema, pero estaremos ali para facelos cumplir. Creo que o que chamo é a responsabilidade de todos, todos nos gustaría que houvese festas, todos os que estamos aquí e todos os veciños, pero antes é a saúde, antes que ninguna cousa. Entonces, vamos a prohibir, non, porque nós non temos ninguna festa, pero vamos a facer que se cumpla a legislación. E tamén hai xente que xa comentou de algún, sabe que aí son 5 lugares e hai varios, hai xente que informalmente tampouco hai que pensar ni quen foi ni quen non foi, que informalmente non queren asumir o seu día, porque o que é a festa da noite e sabe que hai momentos dos festexos en que non é fácil controlar a xente. Xa estamos vendo todos os días na tele e demais, todo ese igual, non é unha festa que organice o Concello, se organizase, vostede xa veu que pasou en Rianxo con Guadalupe, xa veu que pasou
non son as festas que se celebrarían, non son das que se celebraban todos os grans e con gran afluencia de público, que se botan de menos, por certo, e o que pasou ca feira medieval, o que pasou cas festas do Carme, o que pasou, bueno, en toda a redonda, non? Entonces, iremos actuando según a realidade nos obliga a facelo e sempre, escoitando todo o que veña aquí, falando, se nos solicitan a Axuda de Protección Civil, darémola para que pola mañán as cousas se desenvolvan con normalidade, pero despois eu creo que temos que esperar a ver que o que vai sucedendo, porque as noticias as estamos seguindo todas e eu non as quero volver a repetir aquí, porque somente quero chamar a responsabilidade de todos. Aquí tampouco entramos no lugar, se seguimos as medidas de higiene, as medidas de aloxamento, de respetar as distancias, de poñer a mascarilla cando non temos esas distancias e na rúa seguido, e sabemos todos que hai xente que, aínda así a veces, corre risco, para canto máis se non tomas todas esas medidas. Non sei se lle contestei. En canto a mancomunidade, permítame que lle diga que de decembro, eu non recordo que asistín a unha xunta, pero que a reunión previa, non quero mentir, porque non me gusta, pero eu non recordo haber asistido, pero teme que permitir que lle conteste no pleno seguinte o que comprobe, porque teño que retomar, falar co secretario para que me recorde si en decembro, que se fai moitos meses, se pasaron un montón de cousas desa data, recorde agora mesmo se eu estiven ou non estiven nunha reunión anterior. Creo que non. Pero... Bueno, podes darle unha anotación moi fácil. Estaban reunidos os alcaldes, eu non sei se vostede estaba, pois se lle pregunto. Chegou a participante do BNG ali, estaban xa reunidos os alcaldes, estaban falando, ela chegou e incluso meteuse xa dentro da reunión. Non esperou a que fora a hora da reunión. E xa estaban falando do tema da mancomunidade. Entón, por iso, que nos parece actuar con prudentismo, que cando hai unha xunta que só hai 3 persoas que están a maiores máis, os alcaldes se reunan antes para decidir as cousas que se van levar despois a xunta. Non as deciden, a veces hai unha reunión, non digo que este ben ou mal, as cousas se deciden despois en xunta e se comunica despois a asamblea e se votan na asamblea, pero poden, eu creo que habría algún asunto conflictivo que a veces aproveitan que hai xunta e a tratan antes para... Aos alcaldes non é fácil que se xunten todos, entón aproveitan ese día non para decidir nada, nin que teña que decidir a xunta, nin dar conta despois a asamblea, senón para poñer cousas en común. Iso que eu creo, asistise ou non asistise. Neste momento creo que non, pero non o recordo. Entón, se me permite, eu vou me encargar de averigualo e eu contesto o próximo día. Tamén me pregunta vostede pola comunidade, ten que dirixir esa pregunta e pode dirixir como grupo político, dirixir a mancomunidade, a presidencia agora eu non a teño, dirixir a mancomunidade que lle contesten por que non se celebra a asamblea. Eu non teño agora mesmo a resposta porque non é competencia miña convocar esa asamblea ni convocar a xunta, vale? Con respecto a patrimonio, todos os elementos que hai que son muiños, bueno, varias cousas, sigo lle dicindo que é bo facer ese camiño, vai ser unha única... Chegaron as silveiras. Vale, pode estar eso, bueno, pois é para que non suceda eso, e eu, nesa reunión que tivemos, na que creo que, igual que os veciños, manifestaron cada unha a súa postura, outros simplemente sorprendidos escoitaron e logo tamén se manifestaron ali ou máis tarde. En ningún momento esas palabras, esas verbas que vostede acaba de decir as dixen eu, nunca. Nin nesa reunión, nin fora desa reunión, eu nunca pronunciei esas palabras. É que non nunca les dixera a vostede. Eu entendí que non se, porque eu dixen que non se podía No, tranquilo. que se lle parece ben que se dixera nunha reunión ou nunha reunión informal con alguén que non se pode vivir tan tranquila. Pero, a ver, vamos a ver. Bueno, podo dicirlo máis completamente. No, eu creo que isto sea riguroso e simplemente vamos a falar sin nomear a ninguén. Eu son dona do que eu digo. Eu fui a esa reunión, acompañoume un técnico para que lle fixesen todas as preguntas técnicas
eu en ningún momento pronunciei esas palabras. Das palabras que pronuncien outros eu non son nin responsable nin dono. Pero foi, por exemplo, do Grupo Partido Popular. Entón, por eso... Se non así fun eu sola do Partido Popular. Eu sei que unha persoa por parte... Eu sei por parte dunha veciña, que a veciña chamoume por teléfono, e dixeme que unha persoa do Partido Popular que lle dixera exactamente esas palabras, que non se pode vivir tan tranquilo. Vamos a ver, señor Moledo. Eu non son ninguén para dar consellos a ninguén. Hai que escoitar a todo o mundo. Pero nunca, tampouco, sin contrastar con terá que vostede, pois, si quere, co grupo de goberno, pregunta, pero me parece... É dicir, os comentarios son comentarios. Eu sei que na reunión formal a que asistín, acompañado dun técnico, que expuxen a miña, o sea, a opinión e a parte técnica, e logo funme para que debatiran en liberdade. Marcheime da reunión, o sea, solamente fun ali porque me o pediron. E me parece xusto que o pediran porque querían ter a información tanto de unha parte como da outra parte. Cheguei ali, expuxo a parte técnica, e nada máis, eso foi o que sucedeu. Despois, dimes, diretes, fan daño esas cousas, e a veces non son certas, porque a mí poden tamén chamarme, decirme, eu nunca lle vou dicir a vostede, mire, chamoume ou ao señor Paradela ou a señora González, non lle vou a dicir, dixeronme de vostede, porque, bueno, eu xa, os comentarios, do que ves, a mitad, e do que oes, casi nada. Eu non teño nada máis que dicir, porque é que non descoñezo. A Filgueira. Vostede fixera ese apuntamento nun pleno, se foi a desbrozar ese parque polo menos xa en 2 ocasións, e aparte o persoal do Concello, o persoal que está contratado, que fai labores de limpeza, e tamén limpou ese parque. O que hai que facer ese parque é retirar eses columpios e ver entre todos que destino, que uso se lle vai a dar ese espazo, si o que ten agora mesmo ou si outro uso. Tenemos que decidirlo, se tratará e se expoñerá por isto a ideas, pero... E que a mí non me gusta a pena ver outro día unha rapata de 2 anos ali nese parque. Ese parque é un dos que habería que eliminar todos os columpios que agora ten, todos, e mirar si se espera, porque antes está San Xusto, recórdense que é o que está en lista de espera para o plan de parques, que este ano quedou, pois, con todo o que sucede, pois, na situación na que estamos, e nem se puderon usar durante moito tempo. Esperemos que se poida seguir usando. E despois, se ten que ser ese, miraremos cal é o seguinte que lle tocaría por número de rapaces para tomar a decisión. E se o problema son os columpios, falarei cos veciños e direlle que os vamos a levantar. O sea, que os retiramos. E se retiran, se vota o que se teña que votar nese piso, se espera. Podemos votar o que é unha parte unha soleira, sí, pero eso xa se arreglou unha vez, o sea, se lixan, se volven a pintar, pero hai que observarlos ben, se cumplen ou non cumplen, que se non cumplen, eu prefiro sacalos, botar a placa de formigón e esperar a que tengamos con que facer outro parque. Si é que é necesario aí, ou prefieren outro tipo de parque, para outras edades, ou... Bueno, eu teño varias ideas para propoñerlle, e xa o decidiremos, pero en ningún momento... Eu creo que o mellor é inmediatamente levantar ese parque. Comentarei nos veciños para que logo non se asusten cando vayan a levantar os columpios, pero eu creo que é o mellor. En canto a Fruime, mire, Fruime vou aproveitar para informarles tamén do que está a suceder. Me pregunta por o parque infantil que está na Escalia. O que está xunto a iglesia. Que está xunto a iglesia, sí. Actuamos na Balanda de Madeira todos os anos, en varias ocasións. Tamén se desbrozou ao rededor dese parque. Hai que volver agora, porque medra a vegetación agora un pouquinho menos, pero hasta agora non somos capaz de acabar ter todo. De feito, se está limpando unha empresa e está limpando tamén os tratores do Concello, porque é imposible, con todo o que medrou, xa por segunda vez vou ir a algún sitio e nos quedan ainda pistas a parcelaria por acometer, que non se acometeron. Agora estiveron na parroquia de San Xusto, están na parroquia de Vilacova e ainda nos queda todo Fruime. E despois de que tiñamos todo iso feito, comezaremos a volver a ver se somos capaces de avanzar na luna da parcelaria. Iso en canto aos desbroces. Despois, a caseta que está ali, que ten a porta rota, que todo, nos
Estamos ahora en reunión con membros dunha asociación, tamén para un muro que se caeu ali xunto ao cementerio, xunto ao monumento, xa, do Cernadas de Castro, da escultura de Cernadas de Castro, Augusto. E aí dentro, eu tampouco me vou aventurar, pero eso creo que está en terreos da igrexa, pero que era dos veciños, onde as comisións de festa guardaban as cousas, e sei que se alguén romperon esa porta en algunha ocasión e hai que volverla, hai que, polo menos, que poñan unha porta nova para que quede eso pechado. Pero tamén quero informarles de que en Fruime veñen pasando, e non o comentei creo que nin cos compañeros, uns sucesos vandálicos ao menos preocupantes. Da igual que sexan contra elementos da igrexa como que son elementos patrimoniais. Roubaron unha cruz, ora hai outra tirada no chan que chamei aos arqueólogos para que foran, teño que ir a recolleros, intentarei, se non esta fin de semana que non de ido, personalmente quero levar unha persoa comigo, que haxa xente tamén dali de Fruime que xa teño contratado con eles, porque están preocupados e lles dá pena que suceda eso, pois hai alguén que cree, se ti tes algún problema persoal contra alguén, non o arreglas destruindo o que é de todos e que se fixo seguro que con moito esforzo por os nosos anternos, non? Iso que está sucedendo, xa, non sei se coñecen que o cruceiro que hai na praza xa fora arrancado e arrastrado, quedou moitísimos trozos, xa fai uns anos, se recolleron, se chamou patrimonio, se restaurou. Agora roubaron unha cruz e eu quero que alguén me acompañe. Se podo facer esta fin de semana, farei no coche do Concello acompañado de alguén para meter os trozos nunha caixa e guardalos para logo pedir permiso ao patrimonio. Teño que mandarlle fotos, o arqueólogo virá para sacar as fotos do que está no chan, pero eu fago un chamamento, por favor, que se respete o patrimonio de todos. Temos que intentalo todos, cometemos errores todos, pero, actos vandálicos dese xeito nunca definiron a Lousame como sociedade. Eu non quero que agora demos esa imaxe ninguén, nin Fruime, nin ningún outro concello. Hai moitísima xente de Fruime que está preocupada e tamén apenada porque suceda iso, e teñen moito interese en que vayamos a recoller iso canto antes, por medo a que suceda o mismo que sucedeu ca anterior. Vale, e en canto ás aceras non entendí. E as aceras en onde? Porque non apuntei, puxen aceras, non apuntei onde. En Béxeles. En Béxeles, porque están desbrozando co trator? Non, estuvieron allí limpando as aceras, e chegaron a un sitio, que aparte non estaba un sitio limpio, outro non, unha señora preguntou-lle por que non seguían limpando e dixeron que eran porque era manzanilla, e que non limpaban por iso. Esa corporación non hai unha orden aos obreros que lle digan que deixen sin limpiar a manzanilla. Entón, por iso é a pregunta. E que aparte que se ve... Vamos a ver, eu non sei o que pasou, sei que de nós non partiu ninguén dos que estamos aquí do grupo de goberno a orden de que non se corte por esa época ou por outra. O que si sei é que hai un montón de lugares que ainda nos faltan por acometer a limpeza, que a veces empezan a limpar unha zona que está peor e logo teñen os chamas porque teñen que ir, pois un campo de fútbol que abren na última quincena e hai que viñeron xa por fin os do caucho que estaban avisados fai casi un mes e preorganizan os seus recorridos como todas as empresas, entón viñeron a concellos limítrofes e viñeron aquí e xo fixeron, entón inmediatamente nós temos que ir detrás pois a desinfección do campo e a outras tarefas que hai que poñer, como poñer un portal que están arreglando, que se consiguen telo disposto para pechar a entrada que hai a un dos campos de fútbol públicos, porque están entrando por ali xente que non é do equipo que entrena ali normalmente, do que é de Lousame, que entran, pois saltan e aparecen no campo, di algo ao monitor deportivo e teñen máis que decir, non se respeta, e iso é de todos, costou moitísimo esforzo, non é fácil ter un campo de fútbol, ainda que teñan moitas melloras que facer, hai moitas actuacións a futuro, pero temos que pecharlo. Daremos as chaves aos propietarios dos agos que acceden por ali, que son poucos, pero teñen que tela, e máis a chave da pechadura e do candado. E tenemos que poñer, iso tamén o trataremos, si poñer unha cámara, pedir todos os permisos e autorizacións para esa parte, por se alguén entra e salta e accede ao campo sin ningún tipo de permiso. E en época COVID complicado, porque cando se practica un deporte,
sabe que hai fluidos corporais que, por a inercia do xogo, se virten sobre o campo. Se non se sabe quen vai ali e quen non usa, logo van os rapaces a entrenar, é un risco. E por iso chamo responsabilidade, que costou moitísimo chegar hasta aquí, que hai esforzos de moitísimos sanitarios, de moitísima xente, de todos sobre todo dese sector, e que eles fixeron ese esforzo e que non destruamos todo por unha responsabilidade, botar unha pachanga, como decimos entre nós, sin permiso, e que o campo ten dono. E o dono son os veciños de Lousame, que se coordina aquí. Vai, se quere utilizarlo, veña a pedir permiso, lle informaremos de por que se pode, por que non se pode, cando se vai poder, como é o trámite para facelo, pero non é como se eu entro na casa dun veciño e me poño a xogar na súa horta sin ningún tipo de permiso. Eso a mellor así o entenden, pero non lles parece igual. E mo veñen a decir enfadados incluso os que xogan ali normalmente durante a liga, que digo, oi, ali había adolescentes. Vale, ben, nós non estamos en todos os sitios a todas as horas, pero se se ve, inmediatamente hai que chamar a un número que todo o mundo coñece, porque é unha obriga cidadán, e que veñan a mirar quen está xogando ali. É iso o que lle podo decir. En canto a aceras, intentaremos limpar todo o que podamos co persoal que temos a maior celeridade posible, pero tamén imos a ter que facer unhas obras no colexo, hai que pintar unha parte que quedou pendente na cociña, en colaboración ca AMPA, e tamén debido ao COVID que están traballando todo o claustro para ver como facer que se poda cumplir as medidas de dentro dos espacios que se teñen, e hai que abrir unha porta que xa viñeron da unidade técnica, porque eu non toco ninguna estrutura, ninguna parede do edificio sin que os da unidade técnica nos digan ao Concello que se pode abrir un oco, unha porta, para poder ter outra saída do comedor. Entón, agora xa viñeron os técnicos, hai ese informe, e tenemos que facelo, eu quero facelo na segunda quincena de agosto. Parece que falta moitísimo, pero non falta nada. Se contan os días que quedan sin ser sábado, sin ser domingo e sin ser festivos, pois está enseguida. Parece que o verán enorme, pero cando se está nunha administración municipal non te enteras de que pasa o verán por todo o traballo que hai durante todo o verán. Vamos a facer o posible por, como sempre, limpar as aceras que se poda, e tamén pedir ás entidades que son responsables de outras aceras de que tamén as limpen, cousa que é máis complicado. E colaboración cidadán para que tamén se intente manter o lugar onde cada un mora, pois algunhas cousas hai que colaborar, porque senón é realmente imposible. E estamos facendo esforzo, porque poden ver polas aldeas e preguntar, e estamos nunha, noutra, pero en todas non, porque non damos chegado. E unhas veces van a unhas, e outras veces van a outras, e unha vez empezan en esa aldea que vostede di, e non son capaces de acabala toda, porque se lles chama de outro sitio para ir a facer unha... porque hai que, por exemplo, limpar hai que facer a revisión das depuradoras, ou porque se estropeou de repente un bombeo nunha aldea, como pasou esta semana, deixou de funcionar unha bomba e hubo que facer... É así, todos os días, así. Ou porque hai os veciños que piden colaboración porque non teñen auga e que lles axuden a buscar onde está a perda, se temos alguna máquina que pode detectar, e pumba, para ali. Eso solamente se sabe cando se está aquí. Incluso me pasa con compañeiros que na súa aldea, porque se ti non estás aquí físicamente porque non é a tua responsabilidade, non sabes no que nun concello, e aparte como nós, que non é dicir, estás no núcleo e vas a diferentes puntos, non, é que é disperso e hoxe hai unha necesidade ali, outro outro lado, o sea, é complicado. Iso non quere dicir que non se poda facer mellor e que non se poda correxir e intentar chegar a todos lados, o intentaremos, pero estou falando a realidade e as limitacións que temos. Ojalá podésemos contratar os doble dos que temos e teros habría traballo para todos, pero en realidade é a que é. E nada máis. Canto que vostede dixo, eu xa pensaba antes de, pero quería deixar os intervirantes, agradecer a colaboración de todos os grupos en retirar toda a publicidade en tempo e forma, porque damos exemplo así. Eu cando digo, e o dixen nese momento, creo que tiña que decir, porque é un toque de atención que nos temos que dar, e ainda queda algún que os que me competen, como a parte que estou ali, non son capaz de arrancar, os pintarémonos de blanco por riba, para que non estén, pero son de vinilo e son moi adhesivos, e en algún sitio arrancas a superficie que está por abaixo, pero non eres capaz de quitar o cartel. Entón pintarémonos para que non estén e ninguén se sinta
aceptada por ese cartel, e tampouco. Pero eu non quero ningún tipo de problema por eso. Me parece moito mellor que todo o mundo retirase en tempo, todos os grupos, e que nesta ocasión felicitarnos a todos por facelo en tempo. Bueno, tiña unha cosa que se me olvidou. Bueno, porque xa levantábamos a sesión, Nada, quería